é iso? Oh, que raro. Non vira nunca nada así. Que será? Parece unha caixiña. É como unha desas caixas nas que veñen os teus sombreiros. Non pode ser. Sería un sombreiro moi pequeniño. Igual é unha caixa de sombreiros pequeniños. Entón, pode que sexa un sombreiro para algún animal pequeno. Non sei, un esquío, un caracol. Imaginas, un esquío con sombreiro. Pode que dentro teña xoias, tal vez un colar ou unha pulseira. Pero quen podería esquecer aquí unha caixa con xoias? Só hai unha explicación posible. Un pirata. Pero se aquí non hai mar. Puido vir en helicóptero. Non sei. Deixasme coller. Ei, soa como se tivese dentro unha galleta. Gateta, gateta. Ah, Gateta. Non, gateta. A verdade é que non teño nin idea de que pode ser. Podo vela? Aquí hai algo. é unha especie de cinta enroscada. Pode que incluso sexa métrica. Unha auténtica cinta métrica como nas lendas. Non é como as cintas dos meus sombreiros. As miñas son de tea e esta é dura, como a de plástico. Plástico. Que práctico. Está claro que quen a ideou é un xenio. A ver... Pero que é isto? Que pasa? Hai como uns debuxiños pequenos. É que as sorpresas desta cinta non teñen fin. Déixame ver. Asombroso. A cinta está chea de cadriños e cada un cun debuxiño. Que misterioso. Mira. Increíble. E como poderían facer uns debuxos tan diminutos? Que non faría? Non é evidente. Formigas. Só elas teñen o tamaño, a motivación e a capacidade artística para facelo. Formigas. Ben, iso ou saltóns. Aínda que son moi arrogantes para traballar en equipo. Deixasme ver outra vez. Son minifotos. E a que non sabedes quen sae nelas? Quen? Fante, sae Fante. Fante. Eu quero velas. Eu. Fante, Fante. Tedes que miralas a contraluz, cara ao sol. Erra fabuloso. Saen moitos minifantes, pero non teñen cor, as minifotos son grises. Cando as fotos están sen cor, coido que se di que están en branco e negro. É verdade, como as fotos de Tupa. As minifotos son case todas iguais. Apenas cambian de postura. É todo moi raro. E por que sae Fante tantas veces? Non teño nin idea. Igual son retratos que fixo para mandar a todos os amigos que ten polo mundo. E por que son tan pequenos? Fante é moi grande. Xa, pero igual os seus amigos son ratos. Non vos vai gustar, pero acabo de encaixar todas as pezas e teño unha lotaría, digo, unha teoría. É unha cinta máxica e Fante está atrapado no seu interior. Atrapado! Que? Como vai quedar atrapado? Non vos dades conta? Quizáis non fosen nin formigas nin saltóns os que fixeron a cinta, senón grilos. Todo o mundo sabe que son vos fotógrafos e que lles gusta a maxia. Temos que facer algo. Ai, non imos ter que facer nada, porque ven por aí. Ai, menos mal. Non estás atrapado dentro da cinta máxica. Fante, Fante! Atrapado? Onde? Where? Na cinta máxica. Que cinta máxica? What my ribbon? Esta, atopámola aquí tirada no chan. Sí, dentro hai un montón de minifotos túas en branco e negro. Grazas. Non sabía onde estaba. Debeume caer antes. É unha cinta de cine moi, moi antiga. Very, very old. É unha película. Sí, é unha película antiga. As fotos pequeniñas que vistes son os fotogramas que, ao proxectarse un detrás do outro moi, moi rápido, very quickly, producen a ilusión de movimento. Nas fotos saías ti, pero en branco e negro.
Non era eu, era meu bisavó, my great-grandfather. Esa cinta ten máis de 100 anos. Mola! Queredes que vos la proxete para que poidades ver a película? Sí! Agora vou meter a cinta aquí. Coa luz da maleta, as fotos vanse proxectar sobre a pantalla. Pero van pasar a moita velocidade, high speed, polo que vai parecer que se moven. A maxia do cine. Gústame o estilo do teu bisavó. É moi Distinguido. Era un cabaleiro, a gentleman. A min encántame o seu sombreiro. É moi peculiar. É un sombreiro de copa, a top hat. Estaba moi de moda nesa época. Ah? Rafa, estás feito un gentleman.